Fernando, faltanos un xogador, apúntaste. No, prefiro pasear. Vale, como queiras. Viste ese partido de onte? Que ben xogou Isco. Menudo partidazo. Non puiden, tive que estudiar para o examen de hoxe. Oe, se lles pedimos xogar ao fútbol... Si, ven, a ver se nos deixan. Iván, podes vir un momento? Que queredes, pesadas? Non ves que estou xogando un partido de fútbol? Nós tamén queremos xogar un partido de fútbol. Si, sí, xogar un partido de fútbol, tito le haches. Vale, xogar un partido de fútbol. Hola, ¿podo sentar aquí con vos? Non pode, estamos falando cousas de chicas. Ti aquí sobras. Tío, que te pasa? Alguén te fixo algo? Nada. Estou beso que... Non estarías a punto de chorar, non? Eu? Que va. Anda, vente con nos xogar e déxate parvadas, que os tíos non choran. Hola, chicas. Hola. Chicas, como crees que me queda un meu vestido novo? Eu creo que me fai máis alta e máis delgada. No anuncio decían que os nenos volveríanse todos por min. Ai, canta razón tiñan. Olvídate, ti non sabes o que significa 90, 60, 90? Como non adelgaces un pouco, máis ninguén mirará para ti. Ou é que non o ves? As chicas que lle gustan a este son as das series de televisión. Pois si, son nenas, non perdades o tempo. Hai que estar a punto polo que poda pasar. Aínda que estemos no instituto, que non sei decir que se abrimos esa porta non poda aparecer o noso príncipe azul. Últimamente non deixo de pensar que vou ser cando acabe o instituto. As mates gustome moito e a tecnoloxía dáseme moi ben. Pero ti que opinas, Carla? Ti, pois que sei eu de enfermeira, de coidadora, como eres tan boiña e sensible... Eu creo que mellor é que te dediques a cuidado dos demais. Sí, xa te estou imaginando. Pero podes calar a boca xa, que parecen unhas marusas. Sí, calade xa, imos empezar o traballo. A ver, de que imos facer o vídeo? Pois non sei, a mí ocórreseme que podemos facer unhas ceas nenas falando entre nós. As nenas e nenas, que afán de protagonismo tedes. E claro, queredes ir tan arregladinas para gustarlle aos rapaces. Eu vos direi o que imos facer. Paula e Carla, faredes uns cartéis con esas letras ben feitas que sabedes facer e logo Beli e eu xa lle contaremos ao resto da clase de que iba o mensaxe listo. Eu teño unha idea, creo que o mellor é que... Acabouse, Carla. Xa escuchaches, vos a pintar que o vos e nos xa falaremos ao público. Non existen xogos de nenas e nenos. Uns e outros temos os mesmos dereitos e oportunidades. Atrévete a cuestionar a anticuada visión da masculinidade. Os homens tamén choramos. As mulleres non somos reclamos nin esclavas da beleza. O rol femenino establece que as mulleres sexan obedientes e coidadoras dos demais. Non somos invisibles. Os roles masculinos están relacionados coas tomas de decisión. Non queremos condicionar as nosas vidas con estereotipos de xénero. Non estereotipos de xénero! Just want you to know, never felt this way, and I just want you to see, you're driving crazy and